non condiciona tanto. Claro. E é o que penso. E hai un porcentaxe de xente que todavía o sufre, pero hai un porcentaxe moi alto que non. Eu solamente quero aclarar dar uns datos que, en canto a, sin ir máis alá, a cuestión laboral e a cuestión dos cuidados, por exemplo. Falamos de que as mulleres, hoxe en día, dedican o 19% do seu tempo aos cuidados, fronte ao 7% dos homens. Falamos de que nos fogares as mulleres lle dedican o 75% do tempo ás labores de fogar fronte ao 25% dos homens, que teñen dupla e ata tripla xornada laboral. Eso creo que condiciona bastante a decisión de ter fillos ou non. E as condicións económicas que veñen determinadas tamén pola cuestión laboral tamén determinan o feito de ser nais ou non. E non sei se sabe que a maior parte das xornadas parciais son de mulleres, que as xornadas reducidas son de mulleres, que os permisos por maternidade e por cuidado de maiores tamén as collen as mulleres. Eso determina que os salarios son máis baixos, eso determina que a precariedade é maior, eso determina que as condicións económicas son peores e que no futuro as nosas pensións van a ser máis baixas. Creo que eso determina bastante a conciliación e a maternidade. E creo que contra isto sí se poden tomar medidas. E creo que contra isto o seu partido, o Partido Popular en Galicia, que goberna na Xunta de Galicia, pode facer bastante máis que poñerse lazos lila para corrixir estas cuestións. Porque nos últimos 10 anos recortou axudas ás vítimas de xénero, cargouse programas de acompañamento, reduciu ata o 75% recursos para a conciliación e non quero seguir. Que reduceu a conciliación, os programas de conciliación. Bueno, pues enviarei os datos, porque creo que os programas de conciliación están crecendo e non baixando. Pero non é así. E me está falando non dun traballo, me está falando do que pasa nos fogares. Ese é un problema que pasa nos fogares. Cuando a muller conciliación, pero non motivado por algo profesional, sino motivado pola vida no fogar, vale? Que é moi distinto. É moi distinto que teñas problemas fuera da casa con a vida laboral. Non, son cosas distintas. De verdade, é que vamos a ver, parece que estamos aquí falando de cousas distintas. O sea, a mí que me digas que a muller traballa máis na casa que o home, que ten que ver con que ela lle condicione ter un fillo con o seu traballo? Pero vamos a ver. Porque o día ten 24 horas. O sea, a muller, claro que sí, pero por eso mismo. Pero por eso mismo. É un traballo na casa, logo estamos falando de condicionar o ter un fillo nunha empresa. Cando estés falando de traballo nunha empresa, non existe. Non, por favor. A brecha salarial para vostede non existe. E logo, a reducción de xornada das mulleres. Pues bueno, e por qué? Vale? Porque as mulleres, porque teñen que cuidar os fillos. Por que de coller a muller e non coller? Porque conozco un montón de xente que collen os homes e as mulleres. E é tan respetable. E é tan respetable que collen o mesmo que outro, porque un pai e outro unha nai. E iso é igualdade. Claro. Por eso mismo. Claro. Non nos Entón está todo correcto, non? No, te equivocas, porque desde o principio non dixen eso. Non dixen eso, que estaba todo correcto. O que pasa é que parece que canto unha cousa máis se repite, queremos que sea verdade. E non é verdade. E eu non dixen en ningún momento que todo está correcto. Non